Por que os nenos e as nenas galegas son as únicas de todo o Estado español que non poden desfrutar a través de canles como Clan TV dos mellores contidos infantís e xuvenís en lingua galega? Ben, pois este é o motivo polo que o 26 de novembro levamos ao Pleno da Corporación a proposta de apoio á iniciativa popular promovida pola Mesa pola Normalización Lingüística para unha canle Xabarín Club. Unha canle Xabarín Club que xa demostrou durante os anos 90 o seu gran poder normalizador, ademais de servir para a difusión da música e da produción escénica e audiovisual do noso país. Instamos, polo tanto, a Xunta de Galicia a que aumente a oferta de programación en galego para o público infantil e xuvenil, ademais de poñer o seu dispor apps en galego actualizadas. Non, non, non todo